Antón, o neno que non quería ir á escola. Nun lugar da nosa comarca, había un neno moi riseiro que sempre estaba xogando. Tiña 6 anos e chamábase Antón. Antón xogaba e ría todo o día. Ría mentres comía, mentres falaba ou se vestía, ría sempre. Só, cando se facía noite, caía rendido de sono na cama. Había algo que Antón facía moi ben: peitear a súa irmá. Tiña os dedos moi hábiles e deixáballe unhas trenzas fermosísimas. Pero un día, Antón deixou de rir de súpeto. Que noticia tan horrible! Súa nai acababa de anunciarse que tiña que empezar a escola. Antón non quería ir. Non lle gustaba estar pechado nunha aula sen poder sair, sen se poder erguer da cadeira, obrigado a aprender a ler e escribir. Antón non precisaba diso. Prefería ler como a seu avó, non no papel, senón no ceo. O avó sempre sabía que tempo ía facer sen mirar na web de Meteo Galicia. Tampouco precisaba do GPS, porque o avó, mirando o sol, as estrelas ou as constelacións, xa sabía por que camiño ir. Nunca se perdeu. O avó tamén sabía ler a terra. Sabía en que momento o campo estaba preparado para sementar con só botarlle unha ollada. Antón gustáballe observar o ir e vir dos centos de animais do redor. A eles non os obrigaban a ir á escola. Prefería estar na praia soñando que pescaba enormes peixes, que montaba cabalos salvaxes ou que se divertía cos esquíos nas polas das árbores. Antón non quería que lle cambiaran a roupa, corida e alegre, por un uniforme dunha soa cor, que lle facía parecer igual a todos os nenos, e ademais, cando se sentara na praia, habíano confundir coa area e habíano pisar. Por iso Antón estaba tan triste, como as vacas fracas que levan ao campo a pastar na súa vila. Que podería facer para non ter que ir á escola? As noites e os días pasaban e achegábase o momento. De súpeto, viu de lonxa o lagarto Paco e preguntoulle: Paco, que podo facer para non ir á escola? Só hai unha solución, respondeulle Paco. Agóchate no oco do carballo, que é grande dabondo para que caibas cómodamente e non te atopará ninguén. Antón pensou que podería estar allí un momentiño, pero non todos os días. Entón, resolveu preguntarlle a Murci, o morcego, que meditaba colgado da súa pola. Amigo Murci, que podo facer para non ter que ir á escola? E Murci respondeulle: Cando chegue o día de ir á escola, anícaste, retórceste e dis que che doi a barriga. Así non terás que ir á escola. Non era mala idea, pero non podería finxir a dor de barriga todos os días. Ademais, a Antón non lle gustaba nada mentir, e moito menos a súa nai. Así que foi onde a araña Uxía, que sempre o sabe todo, e interrogou na tal efecto. E Uxía, que era moi espelida, respondeulle: Só vexo unha solución. Vai buscar o cofre da sabedoría. Está agochado cerca do río, entre o buxo e o castiñeiro. Has ver unha gran pedra vermella. Afasta e escarba no chan ata que te atopes con obxeto moi duro. E o cofre da sabedoría. Sácao con cuidado e ábreo. Nela atoparás o que buscas. Antón púxose moi contento, pensando que Uxía lle dera solución ao seu problema, e saíu correndo cara ao río. Escarbou onde lle dixo a araña Uxía e sacou o cofre.
Miró uno cuidadosamente e tentó abrilo, pero non o conseguiu. Rita, a rá, que estaba por alí, berroulle: Antón, que faz? Quero abrir o cofre da sabedoría, pero non sei como. É moi sinxelo, respondeulle Rita. Só tes que ler a placa que está embaixo del. Aí o explica todo. Antón mirou a placa dourada, baixou a cabeza con tristura e non dixo nada. Agora que che pasa? Preguntoulle Rita. É que non sei ler, respondeulle Antón con cara de figo chumbo. Non sabes ler? Non sabe ler! Berrou Rita para que todo o mundo a escoitase. Non sabe ler! Repetiron o resto das rás que acababan de chegar. Non sabe ler! Respondeu tamén o eco. Antón deixou o cofre no seu sitio, cubriuno con terra, puxo a pedra vermella de volta e marchou pasemiñamente sen facer moito barullo. E cando viu que as rás xa non o podían ver, deu en correr como vento ata chegar á súa casa. E dirixíndose á súa nai, que estaba a debullar favas na horta, preguntoulle: Mamá, mamá, mamaiña, falta moito para que comece a escola? E colorín, colorín, colorado, este conto está rematado.